Maña sábado realizarase unha nova batida por Escarabote para atopar algún rastro de Francisco José Martínez Pego. O punto de encontro será na igresa de Escarabote o sábado 14 de abril ás 10 da mañá. A familia pide a colaboración de todas as persoas que poidan acudir. Cando está a piques de cumprirse unha semanas en Noticias do Ribeirense Francisco José Martínez Pego a familia organiza unha terceira e última batida maña sábado en Escarabote. Cabe lembrar que este foi o último lugar onde Francisco foi visto por última vez. Aquí residía nos últimos anos. Na tarde de onte, varias dúcias de voluntarios realizaron unha búsqueda por escarabote acompañados de membros de Protección Civil e UGAEN, pero sen resultado. Así pídese novamente a colaboración de todas as persoas que poidan participar nesta última batida. O punto de encontro será na igresa de Escarabote o sábado día 14 ás 10 da mañá. Desta volta, precisase maior colaboración polas zonas que se van revisar. A familia agradece o esforzo de todas as persoas que estiveron a participar nas búsquedas. No momento da súa marcha Francisco vestía chaqueta impermeable de cor azul, pantalón vaqueiro, camisa de manga longa azul e zapatos negros. As persoas que dispoñan de algunha información poden chamar ao 112 ou ao 062.